senón que tamén coa convivencia da propia Xunta de Galicia e das administracións que amparan esta política laboral. O Centro de Vigo é o centro máis rendible dos que ten a empresa en Europa, cos salarios máis baixos despois de Eslovaquia e Portugal. E aínda así, continúa exprimíndose aos traballadores e traballadoras coa fin de que a empresa, obviamente, poida obter maiores beneficios e producir, lóxicamente, máis barato. Pactáronse, entre comillas, impuséronse diminucións dun 5% de salarios, conxelacións salariais ata 2019, cando sabemos, obviamente, que durante estes anos a carestía de vida vai seguir aumentando. Diminución e supresión de complementos salariais, incluso algúns ata un 50% se falamos das quendas de noite, dos domingos e dos festivos. Medidas obviamente lesivas para todas as persoas que traballan na planta, pero que tamén se ceba máis co persoal eventual, exentos obviamente de calquer tipo de compensación. Medidas que paga unha plantilla xa recortada, que se sitúa case na metade das persoas operarias que tiña a planta fai 6 anos, cunha tendencia claramente á alza nos contratos a tempo parcial, é dicir, máis precariedade, menos dereitos e menos salario. Porque para que estas persoas poidan seguir traballando, entre comillas, para chegar a estes acordos, estamos soportando que grande parte da plantilla traballa a tempo parcial e con salarios de 900 euros. E así, nestas condicións, son precisamente os traballadores e traballadoras os que, en base á perda dos seus dereitos laborais e do seu salario, teñen que soster o mantemento da carga de traballo, co seu esforzo. Por iso, precisamente, resulta unha obscenidade e unha desvergoña que precisamente o señor Feijóo se apunte o tanto da carga de traballo da furgoneta K9, cando a realidade é que se vai construir na factoría viguesa será gracias ou a costa dos recortes salariais e dos esforzos da clase traballadora. E, sen embargo, este señor apuntouse a sair na foto, o vimos en París cos empresarios de PSA, tomando pois esa vía a París precisamente no día que se debatían na Cámara os orzamentos da Xunta, que, entre outras cousas, sentencian a grande parte do sector industrial galego, do sector primario e do sector público. Unha desvergoña. Falando de estabilidade e perspectivas de futuro, dicía o señor Feijóo que era mellor perder algo e gañar moito. Claro, como se os traballadores e traballadoras les quedase outra opción que aceptar as condicións que les impuso a empresa. Nótase que non é quen vai aparecer as baixadas salariais. Pero ademais, ante tanta efusiva alegría, hai que lembrar que a fabricación do novo modelo, un só modelo, non vai iniciarse a de finais de 2018 ou 2019. É dicir, que ata entón a carga de traballo non vai haberse incrementada, que ata 2018-2019 non se permitirá incremento do emprego, incremento da plantilla ou estabilidade da mesma. Polo tanto, que vai pasar durante todos estes anos? Que vais facer a Xunta e o señor Feijóo? Porque nestes 3 ou 4 anos lembramos que as familias tamén teñen que comer. Pero é que ademais o proxecto do K9 non garante a totalidade do emprego na planta de Vigo, porque nin sequera, cando esta está en pleno rendemento, vai asegurar a metade da capacidade da producción da planta. É preciso, polo tanto, que se garanta máis carga de traballo, outra liña de producción, para garantir a totalidade do emprego posible dentro da factoría viguesa. Ese asunto, se fijó, apúntase tanto para sair unha foto, que se apunte tamén para obrigar a exixir a empresa que non se degraden máis as condicións laborais. Hoxe, polo tanto, exiximos nesta proposición non de lei que a Xunta interveña para que non se produzan máis degradación desas condicións de emprego.
e que se exija o riguroso cumplimento dos compromisos en materia de investimentos e emprego realizado por Citroën e ben sellado, por certo, a esas axudas públicas que a factoría está a recibir. Hai que lembrar que a empresa tivo unha subvención, por exemplo, comentábame os traballadores, de hasta 7 millóns de euros para rotular con esas pegatinas de Galicia os vehículos eléctricos. Eu me pregunto que beneficio tivo para Galicia e para a clase obreira galega. E que a empresa tivo tamén unha axuda da Xunta de Galicia de 40 millóns de euros. E eu pregúntome que fai a Xunta de Galicia para evitar o uso de estas axudas públicas. Exiximos, e polo tanto, a Xunta que non só apareza para a foto, senón que apareza para asegurar o emprego e as condicións dignas do mesmo. Exiximos tamén que realice un estudo para avaliar o impacto económico das dinámicas de deslocalización e dumping social no sector do automóvil e, sobre todo, na área de Vigo, donde existe maior producción non só por parte desta factoría, senón das auxiliares. Hai que lembrar que ese acordo aplaudido andonte non garante un compromiso claro coa empresa auxiliar e que esa unha práctica habitual, o debatimos fai pouco na Comisión Quinta, no caso de Gestamp, a deslocalización da producción de componentes a lugares onde obviamente esta producción é máis barata, polo tanto a producción de baixo custe que ten contribuído á destrución de parte da nosa industria, neste caso da auxiliar do automóvil. Lembramoslle tamén ao Partido Popular e a Xunta que tanto defenden a Euroregión Galicia Norte de Portugal que no país veciño os salarios son moito máis baixos, favorecendo precisamente esa deslocalización e a imposibilidade de competir en moitos casos nos prezos de producción. E polo tanto, preguntamos tamén que teñen pensado facer ante isto. Nada máis por agora, agardamos que os grupos apoyen esta iniciativa.